Máis de 200 escolares de Boiro e da Pobra participaron esta mañá na festa de clausura do programa Ludieduca, que conmemora este ano o seu 10º aniversario. O acto, celebrado no Pazo de Goián, serviu para realizar un repaso do que supuxo esta iniciativa a través duns vídeos protagonizados por antigos alumnos, hoxe xa adultos, que lembraron a importancia deste programa na súa traxectoria vital. O obxectivo do programa, impartido por voluntarios da Cruz Vermella, é fomentar a educación en valores entre os cativos para construir unha mellor sociedade de cara ao futuro. Estamos construindo entre todos unha sociedade mellor, queremos pensar eso ao fin e ao cabo, porque vos sodes o futuro, sabedelo. Dentro duns anos teredes vos aquí, algún de vos será o alcalde ou a alcaldesa deste pobo, e da Pobra, algún de vos traballará en grandes empresas, algún de vos será grandes médicos, grandes descubridores, sodes os que ao final marcaredes o futuro deste mundo. Ao longo destes 10 anos están aí tamén pois de forma desinteresada traballando con vos. E bueno, e ao final as persoas importantes sodes todos vos, nenos e nenas, porque bueno, sodes o futuro do noso pobo e do noso país. Nestes 10 anos xa foron máis de 1.300 os cativos que pasaron por este programa, que ten vocación de continuidade por moitos anos máis.